Que imos facer é marchar de artistas plásticos con Monsantiso. A súa serie, que comenzou a semana pasada, ten a inquedanza ou a pretensión de visitar os artistas nos seus talleres. Neste caso, polas circunstancias que rodean o caso, o que visita é unha exposición antolóxica para conversar co autor da súa obra, que é Alfonso Sucasas. Don Alfonso Sucasas, en primeiro lugar, moitísimas grazas por ofrecernos tanto arte. E despois sei que lin na prensa que tiña vostede unha débeda con Vigo e que, por fin, a salda, pero a salda o grande, nada menos que con unha exposición antolóxica. Para mí é moi, moi difícil reunir 20 cuadros. Pero faço antolóxica, pois sí, 4, media docena de cuadros dos últimos 15 anos, e logo rellenar facilmente con obra antigua, que é o que hai aquí. Eu, primeira cidade onde viñen a vivir, depois de chegar de Brasil no ano 68, fui aquí no que fixo unhas amistades encantadoras. A mí, eu aquí en Vigo, é como se eu hubiera sido sempre de Vigo. Eu sou un pintor que tuve moitas fases, moi diferenciadas. E como se vive o reencontro con obras que se cadra había moito que non vía? E que pasa que estes cuadros, os que hai aquí, máis ou menos tiñan os controlados. Pois mira, hai un cuadro que non é moi bello, ese cuadro de Adán e Eva. Adán e Eva, ese, que é un papel, este que está en sí. Cristal. Pero cando o vin, joder, que ben está isto. O sea, porque hai cuadros que o mellor non lle deches excesivo. Para o meu gusto é unha obra estupendísima. O máis especial e máis son esos dous cuadros, que son dous cuadros que pintei. O tríptico dos peixes, e o chisme ese dos sete pecados capitales. Os sete pecados capitales é un cuadro moralista. En realidad é unha tensura de unha actitud determinada na vida, que non teño nada en contra. Ahora, eu se che quero ben, eu prefiero que non te convirtas en un vicioso, unha víctima, en un yonque, a vida é para disfrutarla, non é para que te joda. E o trítico é un alegato ecologista, é un Adán e Eva, próximos ao paraíso, pero o paraíso está ardendo, e aos ríos, e todo está todo revolto. Don Alfonso, e aquí, 17 anos, tiña? Sí, 17 anos, sí. Te fixe, no, o clásico autorretrato que faz mirándote nun espello. Cabalete, un espello, e traque, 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 traque. E como eu era roxo, pois, este era unha especie de referencia a esas manifestacións. Claro, as manifestacións eran un concepto urbano, pero o rollo urbano, como estética, a mí nunca me foi... Sin embargo, ahora, teño lle máis apego que antes. Temos aquí obras que van dende o ano 57 ata obras do 2010. Como variou a súa mirada nese tempo? Sempre houve un estima en min que me, como se me hubiera controlado algo casi exterior a miña capacidade de autodefensa, non? Como a veces que sales do camiño, pero sin darte conta, cando che vais un pouco máis adiante, volves a tapar no camiño. O meu autorretrato ese que teño de chaval, eso firmaría cualquier gran pintor, cualquier gran maestro de la historia do arte. Son consciente do que teño. A miña cultura tampouco é aldeana, porque a falar de unha cultura aldeana, eso está aí. Pero que si hai un sistema de valores aldeano, que eso sigue funcionando en min. A miña infancia na aldea foi feliz. Cuidado, eu digo sempre, eu tenho unha infancia feliz. Pero vai ser un crío que quedaba moito traballo, porque, vamos, non paraba, posiblemente eu era hiperativo. Na casa tiñamos un cabalo e tiñamos un burro. Claro, un burro para un rapaz que ten 5 anos, 6 anos, é un xoguete maravilloso.
Eu tinha que agarrar o burro, atracá-lo a um muro, muro que eu pudera subir, para logo subir ao burro. E o burro tirábame, levantábame, volví a agarrar o burro, o sea, durante un tempo, eso foi como unha lucha a morte entre o burro e eu, o sea, facíamos todas as cabronadas, e logo, cando facía unha trastada, como escaparlle co cabalo a meu pai, e volver a escaparlle a mellor as 12 da mañá e volver as 12 da noite, vamos, non me mataba, porque meu pai dicía, bueno, supoño que te agarrará. E iso con que idade? A 12 da mañá e volvía pues, a 12 da cabalo? Tamén de 6 anos ou así, o sea, sí, sí. E que facía? Soñaba, imaginaba, o sea, tuve sempre un mundo moi imaginativo. E moito nos queda por traballar aínda, non? Home, si tiño suerte, sí. Ademais, eu que tiña unha ilusión tremenda por pintar. Non sei se hasta haber tido problemas hasta incentivou máis o elemento traballo, o elemento de loitar, o sea, pode que sí, non sei, o sea,